Máis de 500 persoas de todas as idades poderán participar de xeito gratuito nas actividades medioambientais do segundo trimestre do Centro de Interpretación Terras do Miño. A programación desenvolverase entre os días 12 de abril e 28 de xuño. Tratamos de que estas actividades poñan en valor o concepto reserva da biosfera donde, donde nos atopamos. Non? Cursos de rastreo, de elaboración de licores ou conservas artesanais son soamente algúnas das propostas medioambientais organizadas ata o mes de xuño. Queda xa a disposición da xente, como como vên sen habitual, toda a programación na páxina web da Deputación, www.deputacionlugo.gal. Eh, www alí eh, a parte de coñecer con todo detalle as datas, as horas e os lugares das actividades, que fundamentalmente son no centro de interpretación pero que bueno, algunha como roteiros, por exemplo, pois evidentemente non non se desenvolven no centro de interpretación. O centro de interpretación acolleu no pasado ano a máis de 1400 persoas interesadas en coñecer máis a nosa contorna.